Vale, para nós a rede da Diputación da Coruña ten unha importancia moi grande para poder achegarnos moitas veces a concellos que son pequenos e moitas veces por orzamentos non poden acceder a outro tipo de redes. A través da rede da Diputación da Coruña a nos se nos permiten esta entrada a estes concellos. Non tanto nos achegarnos tamén a eles, senón que eles podan poder ter acceso a un catálogo moi amplo de espectáculos para poder elexir dentro de súas programacións e poder ter unha variedade de programación e non sempre caer nas mismas propostas, senón que podan acceder á maxia, á danza, á música. Para compañías como nós tamén a rede da Diputación tamén nos permite poder meter dentro de circuitos aqueles espectáculos e aquelas propostas que moitas veces non encadran exactamente dentro da rede de auditorios, por exemplo, como pode ser un pasarrúas, como pode ser un espectáculo de rúa, un espectáculo moitas veces en formatos non convencionais, que moitas veces para nós na danza ou no circo ou en algún destas propostas, pois dentro das redes máis estandarizadas é difícil poder chegar a estes espacios. A Danza dos Páxaros é unha coproducción entre Urdime e Can Cun Quinqué, é un espectáculo de rúa que está pensado para os máis pequenos, pero que pode ser disfrutado por toda a familia, xa que é moi visual, moi dinámico e que pode ser programado dentro de moitos contextos. Polo tanto, vos invito a que se en algún momento vedes nalgúna programación a Danza dos Páxaros, viñades a botarnos un ollo.